Bueno, moitísimas grazas, moi bo día. É para min un placer estar hoxe en Lalín acompañada polo alcalde José Crespo, tamén a compañeira da Estrada e todas estas persoas que nos acompañan esta mañán para reivindicar dereitos das persoas maiores a ter unha atención máis personalizada, imos decir así, non? O Goberno de España, o Goberno de Pedro Sánchez, pois acaba de decidir suprimir este convenio para concellos como Lalín, A Estrada ou Valga, na que pois eses viaxes, ese programa de turismo do Inserso se facía dende o Concello para prestar unha atención moito máis directa aos usuarios. Como decía o alcalde, efectivamente, pois isto agora permite que se faga a través de axencias ou incluso a través de internet, coas dificultades que iso conleva. Por tanto, nos lamentamos profundamente que o goberno de Pedro Sánchez unha vez máis castigue a Galicia e castigue ao rural galego. Non lle importa Galicia porque entende que nada saca da nosa terra. E nos, nese sentido, pois non podemos consentir un golpe máis a Galicia por parte do goberno de España. Un goberno de España que non castiga a outras comunidades como o País Vasco ou Cataluña, e nós nos preguntamos por que a Galicia así. E tamén vemos como os seus socios de goberno, o Bloque Nacionalista Galego, pois lle di sempre sí a Sánchez e non a Galicia. Vímolo recentemente con un montón de cuestións que afectan aos galegos e galegas, como pode ser pois a decisión sobre a AP9 ou outras cuestións fundamentais para a nosa terra que sempre que Sánchez di non a Galicia, o Bloque Nacionalista Galego ponse do lado de Pedro Sánchez. Un Bloque Nacionalista Galego que vemos que está tamén á deriva. Vimos esta semana como únicamente na visita do Papa os únicos que se ausentaban do Congreso dos Deputados eran Podemos e o Bloque Nacionalista Galego. Un Bloque Nacionalista Galego que tampouco está ao carón das familias neste momento que vivimos pois unhas probas da PAU que cometeron moitísimos erros afectando a moitísimos alumnos e alumnas que teñen a ilusión de escoller a súa carreira e por mor das dificultades que lle poñen pois nestas probas de selectividade, pois tampouco se puxeron do lado das familias e do lado do alumnado e puxéronse do lado da ciuga, a diferencia do goberno galego e do Partido Popular. E por que se poñen ao lado da ciuga? Pois porque quen preside a ciuga é unha persona do Bloque Nacionalista Galego. E xa está ben de que o Bloque Nacionalista Galego só defenda aquelo que é pois dos seus ou no que están os seus, os do Bloque. Nós creemos que hai que defender os intereses de Galicia, os intereses dos galegos e galegas. En este caso, hoxe estamos aquí para defender os intereses dos nosos maiores, das persoas do rural e da Galicia que importa. Galicia que importa ao Partido Popular. Vemos o goberno de España que parece que non lle importa nada porque está ocupado noutras cousas, non? Nos seus casos de corrupción, que os seus socios de goberno parece que lle consinten constantemente. Ahora o Bloque tamén pois parece que os socios poñen como línea vermella pois a financiación ilegal do Partido Socialista, pero xa non que haxa ou que haxa unha imputación, non, unha condena. Por tanto, cada día moven os marcos ao seu interés, pero os recortes aos galegos e galegas parece que non lles importan e nós seguiremos traballando para revertir esta situación e, como decía o alcalde, pelexaremos no Congreso e no Senado para que o goberno de Pedro Sánchez cambie esta cuestión que parece importante para o rural galego e para os nosos maiores.